Pois hoxe imos a visitar a ruta que temos como Muiños de Chantada e Ribeiras de Souto. O primeiro que imos a ir é de Santa María de Souto, aquí no concello de Paderne, na parroquia de Gas. Imos baixar hasta a parte do Observatorio de Paxaros, onde imos a ver a ría de Betanzos. Temos dúas garzas reais, unha parexa de garzas reais. Temos unha guía pesqueira. Temos tamén un ganso bravo asilvestrado. Despois tamén temos un cormorán, que a ver se temos sorte e o vemos. E despois moitas patimarelas, moitas gaivotas a patiamarelas. Despois imos a ver a nosa vegetación dun souto, é dicir, vamos ver os castiñeiros, imos ver bidueiros, imos ver amieiros e diferente flora silvestre. E despois imos subir hasta os Muiños de Chantada. Ali imos ver un conxunto de 4 ou 5 muiños, nas que imos ver todas as partes do muiño, do Inferniño, a Moa, e despois imos facer un paseo a través da ría en frente ao Pazo de Mariñán. Lle unha fiestra, e nesa fiestra guardabas a chave. Bueno, non se guardaba, deixábana ali. Unha cousa é guardala e outra cousa é deixala ali. E bueno, entonces era unha chave grande, non era de aceiro, pero moi parecido ao aceiro. Collíase, tiña unha larga, casi 20 centímetros, de tal xeito que se lle caía un encima dun dedo do pé ou na cabeza, pois tiñas que facer as cousas. O muiño